Como sempre nos teus consellos nunca pode faltar un bo conto. Pois si, neste caso Daniela Pirata, que acaba de sair publicado en galego, e os protagonistas pois son Daniela, que viaxa nun veleiro que se chama Araña Saltarica. Pero ela anda a procura do Caimán Negro, que é un barco de piratas, e o seu capitán chama se Orella Cortada cando chega xunto del, pois Daniela dille que ela o que quere é ser pirata. Claro, o primeiro que fan é escachar a rir. Home, unha muller, eh, non, non, unha pirata. Un muller non, e unha nena, e ademais, nena máis, xa non muller, oh, un oh, unha nena. Por favor. Entón, o, eu creo que o, que o capitán orella, orella cortada fain un pouco por meterse con ela. entonces dille que hai que pasar unhas probas para ser pirata. Eh... Son distintas probas, eh, a forza, a valentía a velocidade, bueno, tipo serie. Cosas que ela ten que ir pasando. Mm, bueno, non digas ten nada, un final no... así, bueno, eu diría sí. que interesante. Interesante, vamos a dixar o final interesante eh, vamos a decir que parece que unha muller xa xa va sendo hora de que as mulleres sexan as protagonistas dos contos, e eh, que non se eh, non seamos soamente princesas ou eh, damiselas miselas moi guapas que están aí ao lado do protagonista, Ora, esta, no? pirata, si non? Sino que é ademais o importante é que pasa probas, probas que xa veremos como como a resolve. Supoñemos, bueno, non digo nada, xa veremos que tal. Gústame os os dibuxos, son moi sí. originales de Daniela, es, eh Susana is i ser eh autora e Gómez eh o ilustrador, o ilustrador pois eh, podemos decir que para nenos que xa saben ler, non, María? Porque, bueno, niños bueno, os que non saben la... ler tamén, podemos ler, que isto é pues... interesante, entón, vale, seguro que pues, gusta. Sí, hasta interesante para ti e no, para mí, sí, e para no, eh, pa vostedes que... tamén. Así que xa saben, Daniela Pirata, Pirata. un conto moi, moi ben ilustrado, e ademais con unha historia máis que interesante. Non o perdan.